Pasamos á seguinte pregunta de doña Paula Vázquez Verao, do Grupo Parlamentario Mixto, sobre a valoración pola Xunta de Galicia das condicións laborais do persoal do Sergas. Para formular a pregunta, ten a palabra a señora Vázquez Verao. Sí, grazas, agardamos pois non menos cavar demasiado o decoro da Cámara con estas camisetas reivindicativas, que son as que non puideron lucir as enfermeiras eventuais que están hoxe na tribuna. Son elas exemplo deses milleiros de persoas que traballan no noso sistema sanitario público e deben estar pendentes do teléfono 24 horas. Moitas non saben onde van traballar, nin canto tempo, ou se van traballar ese día cando se erguen pola mañá, pois están anotadas nas listas de contratación e penalízalles moitos casos excesivamente non aceptar empregos ou non coller o teléfono. O persoal eventual, de facto, non ten dereito á conciliación, non ten dereito, valga a redundancia, aos dereitos máis fundamentais laborais, nin vacacións, nin permisos completos por maternidade, nin baixa laboral, porque se exercen por completo os seus dereitos son excesivamente penalizadas. Queremos hoxe, pois, dar unha vez máis voz a este colectivo, as enfermeiras eventuais en loita, que xurdiu para evidenciar, e cito textualmente, que a Administración as considera mellor estar así, escravizadas e sen dereitos, para poder botar man a calquera hora do día ou da noite para que collan o teléfono, porque senón non comen. O primeiro que queremos é preguntarlle, señor conselleiro, polos datos reais da temporalidade nos Sergas, porque aquí o que se foi expoñendo durante estes meses foron as mentiras tanto de Feijó como do xerente dos Sergas, que falaban de que a precariedade non é unha situación habitual. Un dicía que o 85% do persoal dos Sergas ten vínculos estables e outro dicía que o 88% e que nin sequera se puxeron de acordo nas dimensións da mentira. E esas dimensións da mentira deu nas o Consello de Contas cando di que a temporalidade continúa ben alta, un 40% en especializada e 28,1% en primaria. Así pois, se estes non son os datos, ten oportunidade de facer transparencia, pero a realidade é que constatamos que non interesa a transparencia, porque esas 10.787 enfermeiras e enfermeiros inscritas nesas listas de sustitución están continuamente concatenando estes contratos meses, semanas, días, sofre pois esta situación durante anos. Houve unha enquisa de enfermería da Asociación de Enfermería Sociosanitaria da Coruña que falaba de que podían pasar anotadas nestas listas unha media de 8,14 anos, esa situación de media de 24 contratos por ano é tremenda. Son anos concatenando contratos, vidas laborais que parecen a guía telefónica antiga, non? Así pois, unha dos aspectos máis lesivos que queremos sinalar é a falta de conciliación. Como despois o propio goberno da Xunta pode gabarse de ter esa lei de impulso demográfico, ese proxecto de lei de impulso demográfico, cando a maioría do persoal de enfermería galega colexiado, son datos do INE, son unhas 5.000 persoas que está por baixo dos 35 anos. A maioría de mulleres, sobre todo son mulleres que están en idade reproductiva, con que dereito poden dicir que a cuestión da crise demográfica galega é, como vostede dixo unha vez aquí, remate, que as mulleres non queríamos ter fillos? Con que dereito pode dicir eso cando non hai unha posibilidade de conciliación real? Moitas grazas por vosso tempo. Ten a palabra o Conselleiro de Sanidade, o señor Vázquez Armiña. Moitas gracias, señor presidente. Señora parlamentaria, señor Vázquez Verao, a verdade é que, como sempre, pues, se aportan datos sin contrastar e simplemente pasándose en enquisas. Nós si temos claro que o documento máis importante de planificación da Consellería de Sanidade é a estrategia do Sergas 2020 que aquí presento e que, desde logo, é para nós unha guía fundamental, que no eixe 2 fala de profesionais comprometidos e cuidados pola organización. E como estamos a cuidar do noso personal? Pois, lóxicamente, con moitas diferentes accións. Unha delas é mellorando a estabilidade. As ofertas públicas de emprego, que Galicia é a única comunidade que mantivo anualmente, de forma ininterrumpida desde o ano 2012, as convocatorias anuais de ofertas públicas de emprego, esgotando a taxa máxima de reposición de efectivos autorizada pola legislación básica e que permitirán, logo da execución dos correspondentes procesos selectivos, a incorporación de preto de 6.000 profesionais con vínculo de fixeza ás institucións sanitarias no período 2012-2019. Evidentemente, unha crisis económica, por certo,
durante o período de gobernos progresistas en España levaron a unha situación moi, moi complicada económicamente que fixo que tuviéramos estas limitacións. O 25 de abril de 2017 publicouse o Plan de Estabilidade do Emprego e Provisión de Prazas do Persoal Estatutario, un plan negociado con as organizacións sindicais representadas na Mesa Sectorial de Sanidade, e acordáronse, entre outras medidas, de estabilización de persoal temporal e dotación de 438 vacantes no cadro de personal das institucións sanitarias do Servicio Galego de Saúde e a expedición de outros tantos nomeamentos de interinidade. Para o seguimento deste plan constituyes unha comisión da que forman parte as organizacións sindicais asinantes deste acordo. Ademais, temos os contratos de continuidade. Nesta aposta é un compromiso por estabilidade do emprego, unha das primeiras comunidades que os sacamos adiante, en principio para médicos de familia e pediatras de atención primaria, pero agora se estende tamén a categoría de enfermería polo acordo da Mesa Sectorial de Sanidade o pasado 3 de xullo. Os profesionales que se acollan este novamento teñen garantido o réxime de descansos, permisos e vacacións establecidos pola normativa de aplicación. Por tanto, seguimos avanzando. O terceiro apartado, que tamén moi importante, creación de novas prazas. Asimismo, logo de negociación, Mesa Sectorial, con sindicatos como CENS, UGT, CESIP, SALSE, recentemente acordouse a dotación de 308 novas prazas no ámbito de atención primaria no período 2019-20, no plan de atención primaria, e, asimismo, de 45 novas prazas para o plan ADO no período 2019-21. Estamos crecendo en novas prazas. É o punto tamén importantísimo para nós, conciliación de vida familiar e laboral. Medidas que estamos tomando, tamén iniciativas, desde logo das primeiras comunidades que as toman, pois o concurso de traslados aberto e permanente, o establecimento de puntuacións específicas adicionais nos procesos selectivos, ou a posibilidade de optar a cambios de área na prestación de servicios, ou a reserva de vínculos de longa duración aos aspirantes inscritos na lista de selección temporal. Moitas gracias. Para turno de réplica, ten a palabra a señora Vázquez Verao. Sí, gracias. Entendo que por esa demagoxia de datos está acusando o Consello de Contas, que cifra a temporalidade en un 40% en atención especializada. En canto a esas medidas que se foron poñendo sobre a mesa, é que as prazas non son suficientes. Falamos de máis de 10.000 persoas nesta situación. Falamos de que hai que estabilizar as prazas que estruturalmente se cobren con eventuais, pero que son prazas que son necesarias para o sostemento dos servizos. Falamos de que non se pode abusar de contratos por acúmulo de tarefas, que se fai así porque non se quere declarar unha vacante. Falamos de que non chegan as prazas ofertadas despois de anos de recortes e desa taxa de reposición a que vostedes se referiu, que cando gobernaban no Estado non foron quen de eliminar. Falamos tamén dese contrato de estabilidade, sí, pero que o que non dixo é que foi rexeitado por gran maioría de pediatras e médicos e médicas, e que ademais este contrato, polos datos que traslado Sergas de momento, pois só acollerá unha centena de profesionais. Estamos a falar de milleiros, e soamente a 100. Falamos de que este contrato pois se refire a cúmulos e para cubrir reforzos. Non se vai saber previamente toda a carteleira, non se vai, polo tanto, tampouco prever esa conciliación. Tamén hai dúbidas sobre o mínimo de horas a realizar, en fin, tampouco sobre os descansos. Ao final, é algo que non resolve, un parche máis. En canto a conciliación, un dos aspectos que tamén tiñan que ver é si se cumpre ese pacto de contratacións, que debe ser actualizado, porque, por exemplo, que conciliación pode haber cando te penalizan, porque te chaman, esas chamadas se fan, en lugar de respetar o tempo entre chamadas, se fan seguidas para correr a lista, porque son habituais os incumprimentos, ou cando che din que tens que ir traballar a un sitio a hora anterior, porque había que empezar a traballar ás 3 e resulta que te chaman ás 4. Conciliación non é o sistema no que está actualmente o Sergas metido para milleiros de persoas. Dicía unha enfermeira de 29 anos que ten esperado na porta do hospital a entregarlle a súa nena, o seu bebé, a súa parella para poder traballar. Remate, porque, por que, claro, se te chaman de unha hora para outra, é imposible conciliar, é imposible mesmo levar aos Moitas filhos gracias, a... Señora Vázquez Verao. Para turno de réplica por parte do Goberno, ten a palabra o Consello de Sanidade, o señor Vázquez Omiña.
Pois a verdad que alégrame, señora diputada, porque o que está dicendo, cando nos falamos das medidas que tomamos, entonces en esta segunda intervención dice, bueno, pero ahora hai que cumplirlas. Bueno, lóxicamente nos as cumplimos porque somos unha institución seria e que temos acordos con sindicatos e que estamos continuamente revisando nas mesas de negociación. Como digo, para conseguir estes fins, esas medidas as tomamos porque lóxicamente marcamos con unha estratégica do Goberno da Xunta de Galicia que haya máis estabilidade e máis conciliación para os traballadores dos servicios públicos. Porque tamén o facemos con unha negociación intensa, como digo, con as centrales sindicais, chegando a acordos e, lóxicamente, revisando estes acordos. E tamén como reclamaciones ao Goberno da Nación. Galicia ten solicitado, como ben sabe, de forma repetida, a eliminación de tasas de reposición. O Goberno da Nación, que non é o Partido Popular, actualmente é un goberno progresista, a día de hoxe non é capaz de facelo. Tamén recordarlle que este mismo Goberno da Nación non libera 700 millóns para a Xunta de Galicia para poder dar unha cobertura maior aos servizos sociais. E tamén decir que, pese a eso, Galicia, como cumple con os objetivos, pode facer ter unha tasa de reposición do 108%. Por certo, na última OPE, Sanidade tuvo 108% de tasa de reposición por encima de todas as comunidades autónomas e tamén 8% de función pública, 8% de educación que ocederon para que Sanidade incrementara as tasas de estabilidad na súa plantilla. Por lo tanto, creo que estamos avanzando e avanzando, como digo, con todas as medidas que temos a disposición e pedindo, como digo, ao Goberno Central tamén a creación de rexistro para profesionales sanitarios. En canto a categoría de enfermeiro e enfermeira, evidentemente, dentro de todo o xeneral que falei no anterior, temos unhas OPEs moi importantes, non? Que se está a tramitar neste momento un proceso selectivo próximo xa a rematar que permitirá a incorporación de 830 novos profesionales desta categoría con vínculo fixo ao Sistema Público de Saúde, dos cales 775 accederán pola quenda de acceso libre, porque tamén sabe que na función pública a única forma de acceso é a través de oposición. E, ademais, como queda repetido no plan de estabilidade, coa execución das medidas de estabilización de personal temporal previstas nesta finalización dos procesos selectivos aprobados, o porcentaxe que representa o personal fixo sobre o temporal incrementarase, chegando, e queremos situálo a eventualidade, no 5%, cando a nivel nacional o goberno do anterior había fixado un obxectivo para todo o Estado do 8%. No momento actual, o Sergas conta con 700 profesionales de enfermería máis no cadro de personal que había no ano 2008. Desde logo, vamos a seguir que a implantación de enfermeras especialistas no sistema sanitario galego, tamén somos pioneiros, continuar con as medidas de conciliación familiar e laboral, como dice, evolucionando este tipo de medidas, ou proseguir tamén con o desenrolo da carreira profesional. Desde logo, nos estamos orgullosos de nosos profesionales que, gracias a temos un magnífico sistema sanitario e que merece a pena seguir traballando por ele. Moitas gracias, señor conselleiro. Pasamos á seguinte pregunta.